A Asociación de Comerciantes de Meis xa é unha realidade. A Unión de Empresarios e Autónomos da Vila busca promover o desenvolvemento económico do concello porque, segundo din, se eles avanzan, tamén o fará o municipio. A directiva da asociación abriu agora un proceso no que están a escoitar as propostas e demandas dos propios comerciantes. Todo aseguran para que sintan que detrás do seu negocio hai un respaldo. Representar e defender os intereses de todos, porque, bueno, creemos é importante que no traballo diario que é importante ter un respaldo detrás para poder defender os nosos intereses, non? Un pouco ter un sitio onde recurrir nese momento. Ademais, o colectivo vai promover entre os seus asociados un conxunto de servizos de interese xeral co impulso de xornadas específicas como, por exemplo, de networking ou cursos por sectores, como pode ser o caso da formación en escaparatismo. Tamén se encargarán de resolver as dúbidas dos comerciantes en cuestións difíciles. Despois tamén queremos facilitar servicios de interese común, como pasa noutras asociacións tamén, pois hai servicios como prevención de riesgos, lei de protección de datos, seguros, que eu creo que desde a asociación tamén se poden pedir, sempre se poden facer cousas de maneira máis xenérica que nos salga moito mellor a todos. A outra das grandes bazas da asociación é o lanzamento de promocións que fomenten o comercio local. Para iso xa está en marcha a primeira das súas campañas, unha iniciativa na que se han repartir 300 euros en vales de compra e que se vai prolongar ata despois de Reis. A campaña durante a semana vai arrancar hasta finales de Reyes, vai a estar, consiste en eso, son 300 euros en vales compras que se van a repartir durante os socios e cada cliente que che entre por a porta vas a dar un papeliño para cubrilo. Eso participa en eses vales compras, que se reinvierte outra vez na propia asociación. En total, para toda a comarca vanse repartir 5.000 euros entre todos os asociados ao Consorcio de Comercio do Salnés.